e da esquerda cooperativa. Con respecto ao primeiro, e por eso o libro está centrado nestes 3 últimos anos, parecía tamén de homenaxe e de reconocimento a esa xente que como Manuel ou como David ou como outra xente que se non está aquí puseron en marcha a Rolda de Rebeldía. Parecía oportuno partir dese encontro, desa proposta que foi a Rolda de Rebeldía. Por que? Porque eu creo que foi unha aposta moi arriscada, no sentido que era unha aposta que se facía por primeira vez en voz alta entre xente de entramuros e xente de extramuros. É dicir, recordades que, o recordaba a Manuel, o encontro en Mandiño cando fai a Rolda de Rebeldía ainda está dentro do bloque, e a pesar deso unha xente valiente que dixo que había que debatir cos de fora. É dicir, que o debate non podía ser ombliguista, sino abrir os muros, abrir os valados e ter un diálogo aberto, un diálogo en voz alta con xente da esquerda, fora dentro do muro, ou estuvera dentro do muro, ou estuvera fora. Por iso tamén o libro pretende reconocer de a Rolda de Rebeldía ese punto de partida de todo un proceso de construcción que, dito de alguma maneira, non estaba solamente posto en marcha desde un sitio solo, porque creo que tamén o que intenta reflexar o libro é que éramos moita xente pensando, pero desde moitas trincheiras diferentes e a veces incluso non coincidentes. Estaba o proceso de Rolda de Rebeldía, como abre o libro, pero tamén estaba, e hai que reconocer, o proceso que Esquerda Unida puso en torno ao tema da refundación da esquerda, e co que algúns, entre eles eu, fomos moi críticos inicialmente, procesos que puso en marcha os independentistas, como a posición Soto, onde se reflexionaba tamén do encontro transversal entre a esquerda nacionalista e non nacionalista, ou iniciativas que duraron pouco, como a iniciativa Ben Común, que tamén pretendía ser un espacio de reflexión ao calor do 15M en torno á esquerda. Todos eses focos de atención supoñen un pensamento coral necesario, é dicir, porque tamén hai non parte da unilateralidade de nadie, sino dun pensamento coral, global, e, xa digo, feito desde distintos puntos de vista. A mí me gusta decir que no fondo o empirismo é unha cousa necesaria na esquerda, porque unha das grandes eivas que eu e outra moita xente votamos en falta da esquerda é que fundamentalmente nos últimos decenios os intelectuales, a xente do pensamento, se foi apartando da dirección dos partidos. Recordaredes que a esquerda nos anos de inicio do século pasado era unha esquerda obreira, fundamentalmente traballadora, pero tamén tiña unha componente intelectual moi potente. Os intelectuales non eran intelectuales que estaban na casa, eran intelectuales que estaban nas direccións dos partidos, que traballaban codo con codo cos obreiros, que construían un pensamento global. Esa intelectualidade desapareceu dos órganos dos partidos, cada vez apareceron máis xente xestora, politólogos, xente que no fondo, xente de marketing, fundamentalmente centrada no marketing político, e que o pensamento, a reflexión, lles importa moi pouco, e, por lo tanto, tamén se foi empozoñando a política e cada vez fomos sendo máis presos do cortoplacismo, das solucións a corto e medio plazo en vez das solucións estratégicas a longo plazo. E a mí me gusta reivindicar o empirismo, quizás porque, como di Manuel no prólogo, a mí me gusta reivindicar a filosofía da praxis, a versión gramsciana do marxismo, pero tamén, e estou convencido, que Marx, que tiña un pensamento a súa vez moi científico, moi empírico, porque é fruto da ilustración, fruto da construcción creativa do pensamento, seguramente nunca lle hubiera posto denominación a súa filosofía, como nunca lle puso, porque non necesitaba marcar, nin fixar, nin dogmatizar o seu pensamento, inda que despois un tipo que lle puso o nome de materialismo dialéctico, e con eso estamos arrastrando durante casi 150 anos, pero en todo caso, a mí me gusta pensar, en un soño só sei, que se Marx lle hubiera posto ao seu pensamento un nome, seguramente en vez de materialismo dialéctico lle hubiera chamado empirismo dialéctico, porque era precisamente un pensador, un creador, un activista da razón e do pensamento, non? E por eso eu creo, e esa é a parte primeira do libro, é reivindicar eso, o empirismo, o pensamento como parte importante da esquerda, da reflexión, e da reflexión sobre todo empírica, como fai un científico.
Nos teñen acusados estes anos, a moitos, a mí o que máis, porque eu son moi mochilero, teño moita mochila e moitos errores cometidos na miña longa vida política, nos teñen acusados de equivocarnos moitas veces, e é verdad, pero tamén é verdad que os científicos equivocan moitas veces para acabar dando coa fórmula, non? Ou coa solución aos problemas, e eu eso tamén o quería reivindicar. Despois é unha segunda parte da reivindicación do libro que, como decía Manuel, a reivindicación do activismo, dos movimentos sociales, da participación cívica, non? E seguramente se hubiera que facer un libro exclusivamente dedicado a eso, que non é este caso, pero pode ser outros casos, habría que definilo en 10 anos, non? E por que en 10 anos? Porque eu creo que moito do que pasa, efectivamente, como di Manuel, ten que ver co altermundismo, coa globalización, co tema de Chiapas, co tema de América Latina, con toda a construcción alternativa ao post-neoliberalismo, pero tamén ten que ver con nunca máis. É dicir, ten que ver ca última década da política en Galicia. E por que digo nunca máis? Porque, desde o meu punto de vista, creo, e creo que así tamén aparece en algún artículo, que nunca máis é así como acta fundacional dos movimentos sociales en Galicia. Non quere dicir que antes de nunca máis non houbera movimentos sociales en Galicia, existían movimentos sociales en Galicia, pero de alguna forma, a mí me gusta clasificarlos como protomovimentos, movimentos tutelados, movimentos controlados, movimentos guiados ou viciados, non? Baixo vigilancia. E nunca máis tamén intentou ser viciada, controlada, tutelada, pero nese pecado tuvo a penitencia que non intentou facer porque tamén abriu unha vía de exploración de novas realidades, de novas redes, algunhas das que mencionaba Manuel, porque tampouco é casual que a partir de nunca máis surgiran redes importantes en Galicia como, bueno, e posteriormente a nunca máis o tema de non a guerra, todo o movimento pacifista contra a intervención en Irak, pero posteriormente a Rede Galicia non se vende, a rede, como mencionaba, era RA, o Foro Social Galego, e máis próximamente o 15M, que tamén ten moito que ver con todo isto, non? E por que digo isto? Porque no fondo todo iso ten que ver coa transformación que a ciudadanía galega ten da política. É dicir, se hasta 2002 a política era un espacio reservado para políticos, ou un interfaz onde a xente trasladaba as súas demandas porque viñan de alguma maneira teledirixidas desde arriba, incluídos os movimentos sociales, nunca máis abre toda unha vía de maduración da propia ciudadanía para exixir cambios, non? É verdad que é unha ciudadanía moi limitada, que somos poucos, pero quizás a ciudadanía máis activa que tivo Galicia nas últimas décadas, non? E todo ese movimento ten, por así dicirlo, dos momentos que eu creo que tamén son claves para interpretar o que é Age hoxe, non? O que foi o nacimento de Age. Un é a derrota, a victoria e posterior derrota do bipartito, porque o bipartito, eu sempre o recordo, é fruto dun tripartito, non? É dicir, o bipartito chega ao goberno porque no fondo hai unha ciudadanía que impulsa ese cambio político, non? E, por lo tanto, o bipartito era un tripartito, era o PSDG, era o BNG, e era a ciudadanía activa que en torno a movimentos como Nunca Máis, como Non a Guerra, ou como plataformas culturales como Hai que Votalos, levar a ese bipartito. Pero o bipartito, así que chegou a mesa de goberno, se olvidou de que era un tripartito e se convertiu en bipartito. E deu un portazo na cara a ciudadanía que os empoderara aí e que os situara aí. O bipartito, en vez de entender que era un tripartito, e en vez de sentar a mesa e empoderar a esa ciudadanía, sentouse ca mesa dos mismos que estaban na mesa co franquismo. E ese foi o primeiro gran quiebra da esquerda, tanto nacionalista, como caso de BNG, como a esquerda progresista estatal, ou a PSDG nese momento, coa ciudadanía. E por que se produce eso? Pois se produce eso, quizás, e eu creo que eso que entende a ciudadanía, non porque se puderan facer máis cousas que non se fixeron, que tamén, eu creo que recordo que na Rolda de Rebeldía fun dos poucos que dixen eu non me sentí frustrado por o bipartito porque non esperaba moitas cousas do bipartito, pero eu creo que a ciudadanía no fondo non estaba mosqueada e non derrotou o bipartito 3 anos despois porque estuvera mosqueada porque se fixeron moitas ou poucas cousas. Eu creo que ese non era o tema. O tema de debate era porque se sentiran abandonados precisamente por aqueles que decían que os iban a defender. Eu sempre poño un exemplo tamén que en aqueles anos Lula chega ao goberno e chega a un goberno tamén nas mesmas condicións que en Galicia, é dicir, chega empoderado de alguma maneira por unha ciudadanía moi activa que
que movilizaran, recordadas o movimento do Sin Terra, que ocupaba terras, outros movimentos potentes brasileiros que os situaron no goberno. E evidentemente surgen contradicións con eses movimentos, pero os movimentos non ceden en ocupar terras, non ceden en pedir reforma agraria, reforma democrática, cambio social e tal. Daquela, recordo que entrevistaban ao ministro de Cultura de Brasil e le preguntaban como levaba, de que os Sin Terra seguían ocupando terras, e recordo tamén, porque é curioso, e estes días eu volví a recordar coas declaracións de Dilma, é curioso porque o ministro de Agricultura decía, eso é o que teño que facer, a mí non me parece mal, é que se este non me presionan por aquí, eu vou ter a presión pola dereita, polos oligopolios, polas multinacionais e tal, e por lo tanto, o que ten que facer a ciudadanía é demandar, protestar, ocupar terras e tal. Aquí, curiosamente, mentre ese proceso se daba de desafección, os responsables do bipartito, ao contrario de facer eso, de entender que a ciudadanía que os levara a San Caetano seguía demandando cambios, entendían, entre comillas, que éramos uns traidores, uns que facíamos a pinza coa dereita e que éramos, de alguma maneira, algo alleo a todo ese conglomerado que os levara. E iso, obviamente, paga máis o Bloque que o PSOE porque é un partido máis enraizado por movimentos sociales que a ciudadanía e, por lo tanto, tamén da que se esperaba máis que da outra pata que se esperaba menos, non? Digo isto porque isto tamén ten que ver co 15M. 15M é verdad que a letra é unha cousa e a música outra, pero a música, e iso nos dimos conta moitos rapidamente, a música era eso, era a música da desafección. Era unha cantidad de xente que non empezaba a creer na política, pero non porque non creera na política, sino fundamentalmente porque entendía que os partidos políticos non gobernaban en función dos seus programas, sino en función de intereses espurios, de intereses de oligopolios, de grandes presiones multinacionais, e, por lo tanto, de alguma maneira, o voto non valía para nada, e se decía aquelo de parece democracia, pero non é, non?